Ten lle voz aos cartas, señora Xullo. Señora conselleira, non ten vostede vergoña ningunha. Dende a chegada do goberno Feijóo no último sexenio destruíronse 2 milleiros de postos de emprego públicos na sanidade. Polo tanto, non fale de incorporacións, porque máis as incorporacións que houve non se fixeron nin tan sequera de ordes do seu goberno. Dixen pola mañá, eu son persoal eventual, levo dende 2009 sen poder facer un exame, unha oferta pública de emprego. Polo tanto, non veña aquí a mentir e a dicir cousas que non son certas. Dende a súa chegada, somente convocaron un proceso de oposición que, desgraciadamente, todavía non tiveron ocasión os profesionais de tomar posesión da súa praza. E o que vostedes convocan a posteriori está fora deses 4 procesos que vostedes prometeron no ano 2010. Minten continuamente. E se a vostedes non lle parece precariedade laboral que unha persoa achame unha hora antes de entrar no seu posto de traballo ou a mesma hora que unha persoa amova ata 3 servicios nun mismo día, que a unha persoa lle faga un contrato que en teoría de 6 meses que o teña que asinar cada 15 días e que ademais cada día se vaya un servizo diferente, eu non sei, señora conselleira, que é precariedade laboral. Probablemente vostede nunca tivo que vivir ninguna situación de precariedade laboral parecida ou semellante a esa. A mí me parece que as súas palabras son unha desvergoña e amosa un total descoñecemento seu da política de recursos humanos que está a facerse na súa consellería. E máis, dígolle máis, ata o ano pasado que se aprobou unha iniciativa de AVE non se publicaban as ordes de chamamento dos contratos temporais, pero que ademais esas ordes de chamamento que vostede di que se respetan a orde de prelación, que se respetan todos os acordos, non sabemos se está sendo así, porque desgraciadamente non se están a publicar nin os contratos. É imposible saber que persoas na lista antes dun mesma ou dunha mesma están traballando e, polo tanto, non sucede como, por exemplo, está aquí o Consellero de Educación, nas listas de contratación da Consellería de Educación, na que existe información e existe máis transparencia que na Consellería de Sanidade. Polo tanto, cando sabemos perfectamente que moitas veces nas contratacións existe coacción, se non se colle ou se se collen os contratos, non nos imos fiar a súa palabra, que certamente non vale nada, cando fai uns días vostede utilizaba para justificar a privatización o despido dos traballadores do Meixoeiro dicindo que primeiro eran os traballadores públicos. Moitas grazas, señora Xullo.